Esta é unha pequena representación de alimentos vos para o noso organismo. Frutas, verduras, cereais, froitos secos ou legumes son produtos que deberíamos inxerir de cotío para coidar a nosa saúde e previr enfermidades. Os veciños de San Vicente de Argozón, en Chantada, participaron en Alimenta TIC, o programa da Fundación TIC, para fomentar unha dieta saudable entre os maiores da provincia a través das novas tecnologías. Con estas charlas pretendemos concienciar un poquinho a xente maior dunha boa alimentación e ao mesmo tempo a chegarlles un poquinho a estic. Pois vamos pedir un pouquiño que busquen a súa, as súas propias dúdas que teñan, que collan as tabletas e busquen aí as respostas. A alimentación, desde logo, aquí levámola bastante mal, porque comemos moi poucas cousas integrales, moi poucas verduras, non facemos exercicio físico, ou por falta de tempo ou por tamén por pereza, moitas veces é que en Galicia somos grandes amantes da carne e os seus derivados. Unha reducción desta e aumentar a inxesta de alimentos vegetais sería o truco para levar unha dieta saudable. Hombre, comer debíamos comer un pouco máis sano, pero é o que, é o que dicimos. A veces facémoslo e outra veces aquí as festas, as matanzas, eso todo é o que nos fastidia un pouco sobre todo peca no consumo de carnes e de grasas, seno que máis fallamos, quizáis. Consumimos moita carne, porque tamén a temos na casa, pero, sin embargo, sí que consumimos moita verdura, que eso sí que é algo moi bo. As fariñas blancas e bollería industrial son tamén cousas que deberíamos desterrar da nosa dieta. Con estas charlas, non sei que nos, eh, nos venen casi a garantizar que todos estamos facendo bastante ben dicir, bastante cerca do que hai que facer, non? Da que hai algunhas cousiñas que igual temos que rectificar, pero bueno, eu penso que estamos no camiño tal como estamos comendo, e bueno, venos a rectificar un pouco que todavía no, no rural quedan uns hábitos bastante saudables. Pero ás veces costa cumprir un réxime saudable, e que, como din, todo o saboroso ou é malo ou engorda. Todo rico e malo engorda, porque abusamos del, realmente gustanos moito o dulce. E que pasa cos dulces? Que son fariñas blancas e azúcares refinados. Se os facemos un poquinho máis sanos, tampouco sería tan malo, pero tampouco se pode abusar. Si comemos moita porquellada, A comida rápida, pues, é cosas así. A Fundación TIC levará o seu programa Alimenta TIC por toda a provincia ata final de ano.